Ese é o cebro, velo? Mira, isto. Ese é un cibro. Sí, pero nós chamamos de cebro. Os eses son venenosos e non se poden tomar. Dice que antigamente o galo do monte que se alimentaba con estas, coas boliñas estas. Nesta época xa veñen os figos, pero claro, con tanto calor que houve, hasta se puxeron todos secos. Hoxe levo un pau para non caer, ó. Caixes por aquí? Caín por aquí. O domingo de Ramos collemos unha rama de oliva, o loureiro. Mira, eu que sei os anos que debe ter isto. O ano pasado mamá colleu unhas flores de aí e fomos a misa de Baio e bendiciunas e puxémolas nun ramo de flores. Isto é un aveneiro. Que dá? Antigamente os carpinteiros, os que facían carros para as vacas, usaban a madeira de aveneiro para facerlle os eixos ao carro. E tamén o usaban para facer os paus dos zocos. Naquele tempo o que había eran camiños e pedras, e lama, auga por todo. E ibas andando de pedriña en pedriña, saltando de pedriña en pedriña, para non mollar os pés. Estes son espiños, e o fruto chamábamos abruños. Carai. Sí, o fruto do E esos espiño. telos na casa, bo? No, porque estos danse nos montes, na beira do río. E se compras unha planta non nace? Sí, cando no tempo de enxertar, viñamos buscar así plantas destas pequeniñas, e era, plantábamolas na horta, e depois era onde enxertábamos as pereiras. Estes son codesos. Esos recolle o tío Rochela pos coellos. E falles bo? Ese é o que comen. Se gustenlles moito. Aquí, no medio dos carballos, aquí podese dar moito boletos, que tamén nos gustan para cociñalos. Sí. Pero ese non vale, esa non vale. Só que estes carballos son carballos moi pequenos esta hora. Non é unha fraga bella. Canto máis bella é, mellor se dan os boletos. E mira, aquí están facendo un castiñeiro, ves? Temos que levar nosotros un para plantar nosotros un castiñeiro ali na nosa finca. Isto non se usaba antes para o Nadal. Un acibro que antiguamente no Nadal collías unha rama e colocabaslle ao... Estes non eran venenosos? Si, din que son venenosos. Entón, o páxaro como Pero, non se envenenaba? Este é un pradio como o que había en casa de... O noso era moito máis grande. Xa, porque este hasta ahora é un pradio novo. Ese é un buxo. E para que sirve o buxo? Hoxe é unha madeira moi apreciada, sobre todo para a benistería. Os de Seivane, os das gaitas de Seivane, fan gaitas de buxo. Parece... Só que para conseguir unha peza de buxo grande, teñen que pasar anos. Parece de mentira. Parece de plástico. Esta árbore non é das que facemos as varas. Si, este é unha abeleira, do que vamos ao río recoller. Cando nos fai falta unha vara, cortamos, vamos buscar... Nunca compramos unha vara. Este árbol é unha bidueira. Era onde antiguamente facían as zocas de madeira de bidueira. Eu as zocas pensaba que se facían con madeira normal e corriente. Esta é madeira normal corriente, pero chamanlle bidueira. Como este é un carballo, é unha bidueira. E con eucalipto non facían nada. Daquela non existía o eucalipto aquí. O eucalipto foi unha planta que trouxeron de fora despois. Aquí daquela había o que nacía. Pois entón era mellor daquela. Claro. Pois este é unha pereira, Dicecho ben, o froito. unha cereixal, E ali hai máis. E ali hai unha figueira tamén. A moreira, mira as moras, hoxe tamén hai moras aí no silveiro. este é un mazairo e dá mazás. Nogueira, E que dá? noz, Ou que? o corolo. E que tipo de árbore é esta? Este é a braira que dá as abelás. O freixo xa está sin folla, casi. E aquele é o espiñeiro, o fruto do espiñeiro chamase gruño. E fan con el, pois, augardente
e incluso mermeladas. E ti probache? A aguardente de gruño si, o de mermelada non, pero o gruño é moi acedo.